Ola, o meu nome é Manuel Lourenzo González e achégome esta pantalliña para falar unha amiga sobre libros. Os libros foron sempre para min, na miña traxectoria vital ata o día de hoxe, un dos elementos vitais máis importantes, sempre presentes en moitos ámbitos, en moitos sentidos. Como lector de sempre, no meu oficio como profesor de lingua e literatura e tamén como autor de algunhas obras publicadas. Creo que sobra dicir, estou seguro de que sobra dicir de que neste tempo extraño que nos tocou vivir últimamente, pois que tanto a tal punto alterou as nosas vidas, os nosos proxectos, os nosos comportamentos e relacións, e que parece ser que, polo menos a medio prazo, vai seguir sendo así. Repito que sobraría dicir que os libros, toda clase de libros, tanto de entretimento, de imaginación, de aprendizaxe, libros de ensaio, etc., deberían ser unha das constantes presentes na nosa existencia e no día a día. Como lector, para facer algunha recomendación neste momento, debo dicir que nas miñas gavetas privadas, dentro das miñas admiracións e das persoas, autores que máis me influíron, mencionarei a dous, e referireime só á literatura galega, a dous que están no terreo dos clásicos. A miña formación ven de aí atrás, e en particular dous autores, que son Álvaro Cunqueiro, sobre todo Álvaro Cunqueiro, e Xosé Luís Méndez Ferrín. Tanto como narradores, os dous como narradores, como incluso pois, no terreo da súa faceta poética, e tamén como persoas no mundo da cultura, pola súa traxectoria vital, como persoas destacadísimas en moitos ámbitos, a cultura, etc. Pero sin irmos tan atrás, aínda que Méndez Ferrín é un autor contemporáneo, como sabemos, pero referíndome a autores e autoras máis novos das últimas xeracións, non fai falta saír de Pontevedra, voume referir exclusivamente á área de Pontevedra, cidade ou arredores, porque contamos, por fortuna, cunha serie de creadores e creadoras de primeiro nivel en diversos terreos, e está ben coñecelos, coñecer as súas obras, achegarnos a eles. Citarei algúns neste breve tempo que dispoño. En concreto, pois no eido da poesía, teño aquí nunha breve selección que fixen e que deixará atrás a moitos nomes, pero cinxireime a estes que teño aquí diante. Por exemplo, pois a Elvira Ribeiro ou Tamara Andrés, a Pérez Lourido ou Miriam Ferradáns. No eido da literatura ilustrada, dos libros ilustrados, tanto do algo ilustrado como da literatura infantil dirixida aos máis pequenos, contamos co labor extraordinario da editorial Calandraca, que, pois, sobran decir máis o nome sobradamente coñecido, e, en particular, pois, o traballo de ilustración de autores tamén da nosa bisbarra, como, por exemplo, pois, Manuel Figueiras, Belén Padrón, ou o labor extraordinario desta aula de banda deseñada que é o Garaxe Hermético, que dirixe Quico da Silva, na formación de novos valores para o mundo da ilustración, o deseño e a banda deseñada. Ora, centrándome no eido da narrativa, que podo dicir o máis próximo a min, pois tamén mencionaría algúns autores moi próximos a nós, sin entrarse en libros en particular, por exemplo, Xaime Toxo ou Ramón Caride, Adolfo Caamaño ou Tomás González Ájola, Xesús Constenla, Suso Constenla, ou autores que se centran máis que na narrativa nos estudios históricos, no ensaio, en toda clase de traballos referidos a unha área máis ben próxima á ciencia e ao coñecimento. Neste caso, pois, un libro que teño a man sobre os estudios sobre o Foro de Pontevedra, que dirixiu no seu momento Xosé Abilleira. Pero parareime en particular, moi brevemente, por centrarme nun único libro, nunha obra de narrativa, un libro de relatos que no seu momento me causou unha enorme sorpresa e satisfacción,
porque foi todo un descubrimento. É un libro destes que podemos decir ahora mismo inxustamente fora xa dos circuitos comerciais. Os libros hoxe en día van e veñen dunha forma pois moi apresurada, excesivamente apresurada, pero non está de máis volver a él. Titúlase Salseiros, o seu autor é Francisco Calo Lourido, e foi unha enorme sorpresa porque Calo Lourido é unha persona dedicada, centrada, sobre todo no ámbito da investigación histórica, no ámbito da arqueoloxía, sobre todo, e deunos este libro de relatos alrededor do tema do mar, relatos sobre pois, a pesca, a mariñería, a vida nas aldeas mariñeiras, todo canto vive e respira alrededor do mar. Galicia, con ser un país tan marítimo, tan mariñeiro, en cambio non ten unha gran literatura do mar, e que recoñecelo, pois este libro foi unha enorme sorpresa, non só pola temática, como digo, sino porque, pola forma que está escrito, recolle esta maneira de contar, de narrar dos nosos maiores, dos avós e das avoas, que ainda recordamos, con toda esta retranca, esta enorme imaginación, esta sabedoría popular e, sobre todo, máis aínda, usando a linguaxe específica do mundo do mar, que este autor, Francisco Calo, coñece tamén. É a miña recomendación, sin desmerecer de ningunha outra lectura, por suposto, é simplemente por salvar un libro entre moitísimos outros, e aquí o deixo. Moitas grazas.